Ola, cascarilleiros, tiñamos vos un chisco abandonados e decidimos volver cunha dúbida que moitas veces nos fai incorrer en erros como que eu detectei estes últimos días. Confundimos ás veces votar con B e votar con V. Son dous termos homófonos, mais que non teñen nada que ver no seu significado e no seu uso. Votar con V significa únicamente emitir un voto. Para todos os demais usos, como botar a pelota, botar a andar ou menos literais como botar un cigarro, temos que utilizar votar con B. En todo caso, como este termo ten moitas acepcións, recoméndovos que consultedes o dicionario da Real Academia Galega para velas todas. Así que, en caso de dúbida, a non ser que esteades diante dunha urna cunha papeleta na man ou a piques de erguela para efectuar unha votación, ou ben esteades a falar deses momentos tan cruciais, optade sempre polo B. Graciñas.